Era visto. Concurso de empanadas. En Lameiro somos moi orixinais e gustanos facer cousas que non fai ninguén. Todos os anos organizamos un concurso de empanadas. Nunca tal vistes, carai. Orixinais 100%, xa vos lo digo. Claro, todos os anos ganan a carmucha. E claro, iso a miña Elvira non lle gusta moito. Era visto. Vou deixar que me gañe outro ano porque es así, Digo que queiras, pero a empanada do ano pasado de carmucha estaba ben boa, bacalhau con pasas. Bacalhau con pasas, vaya merda. Iso que é unha modernez. De serio. Pois estaba rica, a mí gustoume. Estaba rica. A empanada ten que ser salgada, Moncho, salgada. Ou que somos nós? Que carallo somos nós? Calvinistas, luteranos, protestantes? Non, nós somos galegos. Nós non facemos pastelitos de arándanos nin de frambuesas, nin celebramos acción de gracias. Nós, empanada salgada, home. E ti de que vas a facerlo? Pois, como o ano pasado innovei e me fun ao raxio, a aposta arriscada, este ano vou mir ao tradicional. Empanada de bonito. Nesto da empanada, en Lameiro, como en toda Galicia, vaya, hai para todos os gustos. Elvira tirou polo lado máis clásico, pero tamén os hai máis innovadores, Quero gañar o concurso. Xa sei o que vou facer. Vou chamar a meu curmán Moncho. Puscas, eso é facer trampa. É como chamar a un híbrido entre Mourinho e Guardiola da cociña galega. A ver que me di. Hola, curmán Moncho. Son eu. Sí. Puscas, dime. Estou aquí facendo un catering para cabalos. Sí. No Cañón do Colorado, amigo. Sí, Cañón do Colorado, non sei se conoces. Dios, aquí nos Estados Unidos levaron manjaño, sí, porque pensei que era un arma e aquí son terraplesos, cañón. Dime. Sí, unha empanada que mellor podes facer ti é unha empanada co produto estrela que teñes ti no negocio. Eso é o mellor que podes facer calquer persona que se dedique a isto. Sí, pois eso é o que tens que facer. Produto estrela, unha empanada de eso. Veña, curmán, unha aperta forte. Chao. Chao, villa, que vai ben. Bicho, ven. Que ideaza, que cabeza privilexiada ten. Díxome que a fixera co produto estrela desta casa. E vos sabedes cal é o produto estrela desta casa? O viño cativeiro é barato que tes. A roña. Non. As ratas e a familia de nosiñas que está no bate. Ben, todo isto tamén podería fazer empanada, pero non. O gato. Non, tampouco. O produto estrela desta casa son os callos. Empanada de callos vou facer. Sí, señor. E pensaredes vos que a empanada de callos foi a peor idea que tivo Puscas na vida. Que va, deso nada, Leva facendo empanada de gato toda a vida. Ele é moi amigo do gato. Que non saibamos nada máis que come el, pero a saber que lle bota a eses callos. Bueno, non era o único, Non era o único porque a febre polas empanadas percorreu todo o Lameiro. Pero eu tamén quero participar no concurso de empanadas, papá. Mira, ocorríxome unha receta xenial. Sería unha empanada de nocilla. Flipa, pero non dunha nocilla calquera, sino unha nocilla de 2 sabores, Que che parece? Que vai parecer payaso, unha parvada, Pero... Bueno, pois entón vou ter que volver ás recetas do ano pasado. Non, Kevin. Tampouco podes facer empanada de gominola. Non, nin de caramelos de tofe, nin de chicles, nin de conguitos, nin de gusanitos. Non. Mira, papá, ti o que eres e os demais sodes uns vellos, estades en contra da innovación. Pero... tranquilo, que acabaseme de ocorrer unha idea xenial. Estou seguro de que é xenial. E non lle metas nada de peixe, que non o vexa eu, Espiña, ven de espiña. Vailles quedar na gorxa e a ver se morre algún deses desgraciados. Aí está. É que estiven investigando moito sobre empanada e a verdade é que é moi típico de Galicia. E eu vou facer a miña propia. Si, é de que a vas facer? Pois eu vou a facer dunha cousa novidosa que aquí nunca se fixo. Vou a facer de carne. De carne? De carne. Criaturiña, é tan inocente como arrebatadora é guapa. Bueno, caso é que chegou o día e Elvira xa tiña preparada a súa empanada. Aquí está a empanada gañadora.
de bonito, como as de toda a vida, tradicional. Non como esas barbaridades que queren facer agora por aí. Hamburguesas, sujos, miñocas, sen nada dentro, ortijas, calimocho... Case todas as ideas de Kevin. E ainda faltaba a idea na que tanto insistía para este ano. Menos mal que non lle fixen caso. Oh, que tamén é recente. Podo probar? No, que che ni se cho corra. Deixa aí que repouse un pouco e veña, nós vámonos a arranxar para marchar. Veña. Sí, esa empanada tiña unha pinta bárbara. La podería ter gañado, pero nunca chegou a presentarse. Algo tiña que pasar, era visto. Hola, hola, trouxe unhas pizzas, que había unha oferta de 2x1, é dicir, comprar dúas e danche unha. No, espera. Bueno, da igual, queredes pizza ou... Hola? Mira que lle quero ao meu Kevin, Quero-lle pola vida, pero o tipo é digno de estudio. Non dou a tabarra dando ideas para facer empanadas raras e ao final o tipo vai a compra pizza. Claro, unha persoa normal daríalle voltas ao tema, pero el non. El, pa qué? Que, nené? Queres empanada? Non será da que deixou aquí tua nai? Non. Malo. A ver. Está boa, carallo, E de onde sacaste ti unha empanada tan rica? Estaba aí enriba. Estaba comendo a empanada que fixo mamá. Que? Ai, o meter non tiña nome. Tiña nome, pero se me dixeches que non era que estaba aquí arriba, payaso. Como dixencho eu? Pero, home, pode ser, pero... Ai, pois non sei que dicir, Home, eu son Kevin, ben sabes como son, non? E de que era a empanada? De bonito, payaso, de bonito. De bonito? Carai, que idea máis innovadora, non? A mí nunca se me ocurriría, E agora que facemos, Cando saiba tua nai, mátanos. Xa están. Xa está! Que? Podemos facer a miña idea. Unha idea de Kevin. Podía esperar o peor. Moi ben, xa temos a margarita aí, vale? E agora coñemos a 4 queixos e... Aí, con cuidado, para que se xunten. Aí está. E xa está a miña creación. Dios bendito, mira que a ben, de todas as parvadas que levas feito en toda a tua vida, esta é das máis grandes, Pero mira, non temos tempo, que sexa o que Dios queira, vale? Bueno. Jardai, que ven por aí. A ver, veña. Que pasa aquí? Nada, cariño, veña, vamos que é moita hora e non imos chegar ao concurso, veña, vamos. Déixame darlle unha última olladiña á miña creación. Vale, vale, que non vou comentar. No, veña, xa levo, está moi bonita, veña, vamos. E alá fomos, retrasar un pouco o desastre. Pero o asunto tivo un final inesperado. Gañei. Xa sabía eu que a miña empanada era mellor. É como rabeaba Carmucha. Pero ata ela tivo que recoñecer que era a mellor empanada de todas. Claro que sí, Elvira, claro que sí. Teño que felicitarte porque nunca vin nada tan original como a túa empanada de 4 queixos e margarita, Cuidado, chapo. Que dis? Causa de puta, mía, por favor. Tengo parales carallados da merda de viño que bebe, entón... Tamén teño que recoñecer que é o mellor que provei na miña vida. Algo original, o nunca visto. Como se che ocorreu, Elvira? Lino, por favor, outro botarate. Está neste mundo porque ten que haber de todo. Elvira, o importante é que gañaches ti, cariño. Xa, pero non parece que comeran a miña empanada de bonito, Mamá, digo que me terás que recoñecer o mérito, non? Que eu fui o inventor da tua empanada. Sí, home, sí. Era o que me faltaba por ver. Inventou a empanada de bonito. Ai, este Kevin, pero... Que paspa. Que cousas ten. Para casa inútil. Pero como que? E así foi como Kevin José puido ter pasado a historia como un revolucionario da gastronomía galega. E Elvira pensou que gañara un concurso que en realidade non gañou. Complicado de entender, non? Pois non me pidades que vos lo repita porque non sería capaz. Era visto.